Loguiño, xa a vostedes non lle gustou que programan as televisións e son uns verdadeiros entusiastas do audiovisual, poden optar, como fixeron os nosos seguintes protagonistas, por montar a súa propia canle televisiva. Claro que non debe ser nada doado, pero uns veciños de Redondela conseguírono e quixemos coñecer máis polo miúdo a súa experiencia. Luís Fiuza vainos contar que tipo de programas fan e con que medios, Luís. Como é? Que tal, bons días, Maite? Pois poucos medios, concretamente os que tiñan eles, que foron traballadores durante moitos anos do audiovisual, pero decidiron vir aquí a Redondela e montar redondelatv.com. Estamos cun dos seus creadores que traballou moitos anos en cine e a verdade é que xa verán, porque esta páxina ten cousas moi interesantes. Fernando, bons días. Hola, moi bons días. Estamos vendo redondelatv.com. Como naceu isto? Bueno, pois isto nace da idea de formar unha televisión local en Redondela, xa non se queríamos facela, e bueno, en estes momentos así un pouco de parón profesional, pois decidimos empezar a montar isto que vedes aí, Redondela Televisión. Queremos velo, pero con exemplos prácticos. Estou pensando, por exemplo, outro día que estiven aquí na Festa da Coca. Pois mira, xusto temos aquí uns vídeos, por exemplo, da Danza das Espadas, da Festa da Coca, que, bueno, que está ben porque está montado tamén a dúas cámaras, entón podes ver na parte de arriba e na parte de abaixo que moi poucos sitios se pode ver, non? A Danza das Espadas. Estamos vendo ese momento mítico na Festa da Coca de Redondela. Así a primeira vista o que podemos apreciar é que, por exemplo, tedes unha calidade de imaxe moi importante, non? Sí, a calidade de imaxe que nós temos, bueno, é unha calidade audiovisual para internet bastante boa. Moita xente nos dá felicitacións, non, por este tipo de imaxes, a que poucas webs ofrecen esta calidade e que non vai a saltos, non? É unha televisión que ten o seu centro neurálxico e a súa idea é formar parte da vida social de Redondela. Supoño que aproveitaredes para facer cousas pois importantes na vila, por exemplo, tamén podemos falar de plenos do concello, non? Sí, nestes momentos o que nos está dando tamén bastante tirón, porque tamén decir que en un mes e pouco levamos 12.000 visitas na páxina. Pois sí, a política está dando bastante que hablar tamén aquí no concello. De feito, temos un pequeno vídeo, como lo podo poñer tamén. Temos aí outro vídeo. Sí, temos algún vídeo dos plenos do concello. Podemos poñer, pois, por exemplo, aquí o nomamento do alcalde, do novo alcalde de Redondela. Como dixen, son 4 anos. Vamos a ver, alcalde, tedes aí o cubilete, todo listo, non? Todo listo, como unha televisión máis que profesional, non? Sabedes, a calidade de imaxe que temos, pois, é unha calidade bastante boa para a hora de emitir en televisión, non? Estas son moitas horas tamén de investigar que tipo de código, que tipo de formato, que tipo de grabación, que tipo de cámara, o sea, absolutamente todo máis punteiro que está ahora en internet, non? Estamos falando dun servizo moi interesante para os veciños de Redondela que teñen información de primeira man e da súa vila dende a propia casa, non? Pois sí, nós aquí en Redondela temos a Radio Redondela, pero bueno, a partir de agora pois temos unha televisión, non, que eles sin salir da casa poden ver. De feito, hai un grupo de música moi coñecido a nivel galego, a nivel nacional, que está funcionando bastante ben, que nós lle fixemos unha entrevista, se queredes ver podemos... Vamos a velo tamén, que nos aquí isto de vir aquí a mirar todas as cousas. A verdade é que a páxina está moi ben, e levades tan só un mes, eh? Sí, levamos un mes, pero xa digo, moitas horas de traballo, moita, non? Pois este grupo é Velo, é un grupo moi coñecido a nivel galego e a nivel nacional, que está funcionando moi ben, está obtendo bastantes premios. E bueno, volvemos a ver outra vez unha boa calidade de imaxen para o que é unha televisión por internet, non? Fernando, obxectivos. A verdade é que supoño que será moi difícil levando tan só un mes saber ata onde se pode chegar con este proxecto, non? Pero vemos que está moi avanzado, xa está posto en marcha. Que obxectivos tes a curto ou medio prazo? Bueno, pois relanzar o que é a televisión. Gustaríanos tamén poder chegar a emitir por televisión, non solamente por internet, utilizar as dúas versións.
é que a páxina creza en vez de ter 12.000 visitantes que teñamos 100.000 visitantes en pouco tempo. Estamos rematando xa, eu penso que temos que rematar hoxe mandando unha mensaxe a todos os veciños de Redondela que teñen aquí unha cale de información local tamén moi importante, a que se pode acudir por suposto vía internet, que é o que máis de moda está agora mismo. Que lle dicimos aos veciños, Fernando? Bueno, pois nada, primeiro darlle as gracias a estos 12.000 visitantes que temos en internet e que sigan, pois, non sei, visitando a nosa páxina. Fernando, moitísimas gracias. Nada, gracias a vos. E vostedes, se son veciños de Redondela ou son de outro lado, pero queren saber cousas de Redondela, moi faciliño, redondelatv.com, e aí temos toda a información e con moi boa calidade, Desexámoslle moita sorte aquí a Fernando e a toda a xente que está montando este proxecto. Claro que sí. O menos, claro que sí. Grazas, compañeros. Sei que os galegos somos moito nesto da rede. Quen foi a primeira cadea de televisión que metió en tempo real en toda Europa pola internet? Pois esta, a Televisión de Galicia. Sei que eso nos dá moi ben e traballamos moi ben en isto. Imos novamente a